aspecto, ter máis capacidade tamén, e a lei de caixas o permitía, pois, para ter, por lo menos, capacidade de negociación ou de incidencia en temas que son estratégicos para o país, como é a venda dunha empresa como Arba, que é estratégica no sector das telecomunicacións, e onde este goberno está de miranda ou con declaracións que podía facer calquer cidadán dos normais. É unha mala noticia, xa, claro, que cando eres presidente da Xunta de Galiza non podes respostar igual que calqueira pola rúa, porque tú tes mecanismos e tes sobre todo a obriga e a responsabilidade de poñer en riba da mesa iniciativas que de alguma maneira respondan a isto. Bueno, isto un pouco, digamos, a visión que diante dunha crise o BNG cree que deben ser os principios que guían actuacións que en todo caso despois son máis concretas, por exemplo, a creación dun instituto de crédito oficial galego que funcione como banco comercial, algo que moitos criticaban no seu momento e que hoxe, acuciados pola necesidade, algúns tamén plantexan. É dizer, nos podemos inyectar cartos na banca, pero non estamos garantindo que eses cartos cheguen nin as familias, nin as pequenas, nin as medianas empresas, nin ao sector do comercio, nin aos autónomos. Por lo tanto, o único mecanismo real para que unha inyección de cartos públicos teña como objetivo ou que teña como resultado ese trasvase de fondos públicos é precisamente a creación dun instituto de banco de crédito galego. E teñen que haber tamén reformas fiscales pero progresivas, non se trata de subir o IVA, non se trata de reducir aos que máis ganan, se trata de penalizar aos que máis ganan para que nun momento de crisis teñan a responsabilidade de sustentar aos que menos teñen. E, por lo tanto, as reformas deben ir nese camiño e nunca por o que está levando o goberno neste momento, tanto o galego como o do Estado, de penalizar por igual a todos. É dicer que se ti vas a facer compras para a cena, vas a pagar un IVA máis subido igual que o señor Amancio Ortega, pois que seguramente ten alguna necesidade menos. Bueno, a austeridade, pero vinculada tamén a unha racionalización administrativa, a loita contra a morosidade, e as competencias tamén, a defensa das competencias do sector financiero propio, o impulso ás políticas de I+D+I, son algúns dos elementos que o BNG xa puxo en riba da mesa e que de alguma maneira permiten ir polo camiño de enfrontar esta crisis, de reducir a peor facción da crisis que é o paro e que nestes momentos en Galiza está en récords históricos, desgraciadamente para nós.